roubados en España, e o modelo máis roubado en España nos últimos 5 anos, efectivamente, é este coche que estades vendo aquí, o Seat Ibiza. Tremendo, pero a moitísima distancia de todos os demais. Pero, curiosamente, non é o coche máis roubado en Galicia, porque nos últimos 5 anos estes dous modelos son os coches máis roubados en Galicia. O Seat León, que tedes aquí, e tamén o Volkswagen Golf, son os máis roubados en Galicia a moita distancia dos máis, que é o Ford Focus e o BMW Serie 3. Moita atención, porque, ollo, os luns é o día da semana que máis coches se rouban. E a provincia da Coruña é onde máis roubos de coches se rexistran, pero mirade que curiosidade, é a provincia de Lugo onde se rexistran máis roubos de motos. Preguntámonos por que pasa isto, e imos buscar respostas, porque todos pensaríamos que ao mellor os coches máis caros son os que se fixan os ladróns, os máis luxosos. Non é así, estamos vendo que somos os coches máis medianos os que se van a fixar os ladróns para roubar. Fátima estivo nun taller en Sada e fixo a pregunta de por que pasa isto. Atende ben estas respostas porque, unha vez máis, o carto é o que manda. É precisamente por iso, porque son vehículos que calquera de nós poderíamos ter nas nosas casas ou que poderíamos ver polas nosas rúas. Viñemos a falar con David de Reparauto. Moi boa tarde, David. Hola, boa tarde. Contanos, por que escollen estes modelos? A ver, escollen estes modelos porque os sistemas de seguridade son moito máis sinceros que os vehículos actuais. E aparte, as pezas están moi demandadas. Estes vehículos, hai moitos vehículos nas estradas, e as pezas teñen moita salida no mercado negro. Claro, é moito máis fácil colocalas, son pezas que ademais na súa maior parte van fora de España, non? Si, normalmente son bandas organizadas del este de Europa ou do norte de África. E son, como dicimos, búscanse esas pezas, pero tamén en moitos casos estes vehículos van a parar pois, a actos delictivos, non? Como poden ser alunizaxes. Sí, tamén, bueno, o típico Seat León, pola forma que ten, que utilizan para este tipo de roubos. Se ve que é un coche pola forma, é fácil facer este tipo de alunizaje con él. Dicimos o Seat León, o Ibiza, tamén o Golf, e aquí temos algunhas das pezas que máis se rouban e que mellor se colocan no mercado. Sí, eso é. Aquí, por exemplo, temos un faro. No mercado este faro pois, pode andar alrededor de 400, 300 euros, non? Moito máis barato que novo. Claro, canto sería novo? Novo, un faro de LED pode andar máis de 1.200 euros. Que aforraríamos máis da metade. Máis da mitad, eso é, sí, sí. Así sabe, ten tanta saída, claro. Sí, aforro entre comillas, non? Que despois, pero sí, sale moito máis económico. Isto sería un airbag, non? Isto que temos aquí é un airbag de acompañante. Bueno, este sistema de airbag sempre acompaña que os pretensores e o airbag de acompañante. Un kit de airbag normalmente anda alrededor de 3.000 euros. No mercado negro pode arredar alrededor de 1.000 euros un kit de airbag, non? E aquí temos unha centralita, igual. Unha centralita no mercado negro pois pode andar que a mitad de precio ou bastante menos. E tamén me falaba dos catalizadores, non? Que tamén é outra das pezas moi codiciadas. Si, os catalizadores ahora se están robando moito porque teñen os metais moi valiosos, non? Teñen o platino e o rodio, e un gramo de rodio anda alrededor de 400 euros. Xa temos as pezas, cales serían, según ti, ponte por aquí, por favor, David, cales serían, según ti, os consellos que poderíamos lle dar á xente que se nos está a ver? Sí, bueno, os consellos que dou eu sempre aparcar en zonas seguras, despois instalar localizador GPS e despois poñer bloqueos manuais no volante, na palanca de cambios. Sí. Eses son os teus consellos e logo utilizar un poquinho o sentidiño común a ver se os cacos non veñen onda nós.